Esta semana foi unha semana intensa, ademais de ser a semana previa ás festas das Estradas, que eu quero aproveitar para convidar a todos os estradenses a participar nas festas patronais de San Pallo, non? E eu quero facer un recoñecemento público a Comisión de Festas, que asumeu a responsabilidade, a difícil e dura responsabilidade de organizar unhas festas da Estrada, donde ademais había, bueno, pues certos condicionantes, non, que eu creo que as facían, si cabe, todavía máis complexas, pero creo que presentaron e prepararon un cartel de primeiro nivel e me parece que a Estrada vai a disfrutar de unhas grandísimas festas patronais a partir do próximo martes, pero como decía, pois o inicio das festas pois tamén nos pon na liña de ir pechando determinadas obras ou ir poñendo en funcionamento determinadas obras que foron obras importantes durante o mandato anterior e que agora empezan a tomar corpo, non? Como é a obra da Plaza de Abastos, do novo mercado, que para nós foi un reto moi importante poñer en marcha ese proxecto, un proxecto que ademais sirve para non só plantexar unha nova Plaza de Abastos, sino que ademais na súa primeira planta pois ten un aspecto social moi importante, non? Queremos que este mandato este moi marcado por as políticas sociais, por a política das persoas, e en esa primeira planta pois xa estamos funcionando o centro de Alzheimer, que tamén outra moi boa noticia, que esta semana comezou a funcionar xa os 5 días da semana, cando puxemos en funcionamento en días luns, mércores e venres 4 horas e media a atención das familias e das persoas con problemas de Alzheimer, pero a gran demanda que tivo este servicio e sobre todo creo que o gran funcionamento que está tendo nos obligou e nos pedían as familias que ampliásemos ese horario a todos os días da semana, de luns a venres, non? Por lo tanto, chegamos a un acordo ca asociación que xestiona ese centro de Alzheimer e desde este mesmo lunes, desde esta mesma semana, pois ese centro está aberto todos os días, de luns a venres, de 4 a 8 e media, e eu creo que se está facendo un servicio extraordinario, non? A un colectivo, a unhas persoas que durante moito tempo pois nadie pensou en elas e que agora pois teñen un centro de referencia para atender ás súas persoas maiores, as persoas que teñen problemas con enfermedades neurodegenerativas, non? Ademais de eso, temos tamén xa en marcha o proceso de licitación para a construcción do novo centro de día nesa primeira planta, nese primeiro andar do novo mercado, por lo tanto convertiremos en este edificio nun edificio cargado de iniciativas e de proxectos sociais, non, destinados ás persoas que máis o necesitan, ás persoas maiores. Eu creo que pois eso todavía lle dá máis valor a un proxecto que, como decía, pois esta mesma semana comezou tamén na súa planta baixa a funcionar como a nova Plaza de Abastos, non? Un día eu creo que de festa, o mércores pois foron centos das persoas que se quixeron achegar a facer as súas compras, a ver as instalacións, a coñecer un edificio que eu creo que despertou bastante expectativa e sobre todo, bueno, pois a min me alegra especialmente o retorno positivo que tuvo a posta en marcha da plaza, non foi unha obra sencilla, como decía antes, non foi unha obra fácil, pero si é certo que onte había unha sensación moi positiva, tanto por parte dos placeiros como por parte das persoas que ali se achegaron, de que era un edificio que cumplía cas expectativas e que ademais é un edificio funcional, un edificio que si somos capaces de enchelo de vida, e eu convido a que todos os estradenses se acostumbren a chegarse á Plaza de Abastos para facer a súa compra diaria, pois creo que estaremos axudando desde logo a unha gran cantidade de produtores e unha gran cantidade de pequenos empresarios locales que teñen os seus negocios postos aí, e que desde logo eu espero que nas próximas semanas podamos cumplimentar esos 8 postos vacíos que ainda temos, porque temos o 100% do espacio expositivo das frutas e verduras ocupado, temos o 100% do espacio tamén dedicado ao pescado, ao peixe completamente ocupado, e temos os postos pechados. Pois nos quedan 8 postos que eu espero que nas próximas semanas podamos xa axudicar, igual que a cafetería, a propia cafetería que está na esquina do novo mercado, e con eso xa podamos facer e poñer en funcionamento de forma integral o proxecto da Plaza de Abastos, que eu xa digo, creo que é unha iniciativa que foi moi ben valorada e moi ben collida por os usuarios, por os veciños e por os comerciantes, e finalmente espero e desexo que con unha nova actuación que poñeremos en marcha mañán, que será a demolición da plaza provisional, un edificio que tuvo a súa utilidade durante 3 anos e que desde logo dou un bo servicio
aos comerciantes para evitar a pérdida de clientes por trasladar esa plaza provisional lonxe das instalacións do novo mercado, bueno, pois quixemos priorizar o interés dos comerciantes e situalos nese mesmo entorno, pero tamén é certo que a día de hoxe canto antes millor podamos quitar esa plaza provisional por os propios veciños, por os propios placeiros, por o propio proxecto do novo mercado, pero tamén por os propios comerciantes e hosteleiros que teñen os seus negocios en ese entorno e que están desexando ver liberada a plaza do mercado dese edificio provisional e unha vez por todas pois abrir todo ese espacio ao novo urbanismo da Estrada. Non, eu creo que vai a ser algo impactante cando retiremos esa plaza provisional, que eu espero que este completamente finalizado o próximo martes, xusto o día de inicio das festas patronais, poder ter xa liberado todo ese espacio, ese novo espacio público que creamos para todos os estradenses e que desde logo poña en valor tamén toda a obra que se fixo tanto no novo mercado como a humanización das calles Padrón e Val do Insua, que eu creo que vai a ganar desde logo moito en relación ao que había antes, e eu creo que vai a ser unha sorpresa para moitos veciños, non, que se cheguen ali. Así que seguimos transformando e seguimos creando proxectos que eu creo que van a revitalizar e poñer en valor, desde logo, no camiño de apoiar tamén aos emprendedores, as novas iniciativas, e poñer en valor e reactivar a nosa economía. Sí, en relación as noticias que saliron estes días do cementerio, pois nos temos que decir que evidentemente o Concello cumpleu ca súa responsabilidade. Hai un expediente administrativo de ampliación do cementerio municipal, unha necesidade, creo que a nadie se lle escapa que é unha necesidade fundamental ampliar o cementerio parroquial da Estrada, porque hai moitísimas familias que ven con preocupación como non teñen espacio para poder enterrar e darlle sepultura aos seus defuntos, non? É o único cementerio parroquial que temos no noso concello e, por tanto, ante unha demanda social, ante unha necesidade de decenas de familias que teñen ese problema, pois creo que o Arzobispado e a propia Igrexa se puxo a traballar nun proxecto que se iniciou fai 5 anos. Ese proxecto foi pasando por todos os filtros, por todos os pasos necesarios, de todos os informes sectoriais precisos que teñen que cumplir un expediente destas características. Estamos falando de que foi informado por Medio Ambiente, por Aguas de Galicia, por Patrimonio, por Sanidade e por Urbanismo. Esos cinco departamentos da Xunta de Galicia elaboraron os seus correspondientes informes en relación ao proxecto. O proxecto se foi adaptando en función desos informes que emitiron os distintos organismos e finalmente todos e cada un deles emitiron a súa autorización favorable. Autorización favorable que non é un dato menor, porque son os únicos informes que son preceptivos, por tanto son obligatorios e vinculantes, por tanto a súa resolución vincula directamente á administración que ten que conceder a licencia, que é o Concello da Estrada, non? Son os informes necesarios, sin eles sería imposible poder conceder a licencia, e con esos informes en contra impedirían ao Concello, evidentemente, conceder a licencia, non? En este caso existen os informes e os informes son todos rotundamente favorables e, polo tanto, chegado ao Concello e, bueno, pois previa algunha aportación que fan os técnicos municipais nos seus informes, que non son vinculantes, pero que fan algunha cuestión ou falan algunha cuestión sobre temas que, bueno, pois evidentemente interpretan en relación á normativa, este Concello, como non pode ser de outra maneira, resolve conceder a licencia para o inicio das obras de ampliación do cementerio. A partir de aí sabemos que hai, bueno, pues un pequeno grupo de propietarios que están en contra desta iniciativa e que anuncian a presentación dun recurso contencioso contra a concesión da licencia. Evidentemente están no seu perfecto dereito, no seu lexítimo dereito de presentar ese recurso, e agora, pois, por suposto que serán o tribunal contencioso o que dirima e o que decida sobre a legalidade da concesión desta licencia, que non nos cabe ningún tipo de dúbida de que, aparte de ser socialmente necesario e aparte de ser unha infraestructura que levan demandando durante moitísimos anos centros de veciños da Estrada, pois, ademais deso, é unha infraestructura legal que ten a súa correspondente licencia legal e que, polo tanto, o Concello cumpleu con todos, o Concello e o promotor, que en este caso é o Arzobispado, cumpleu con todos os trámites precisos para poder ser autorizada, non? Agora,
pois ese contencioso que entra dentro da normalidade administrativa se resolverá en vía administrativa e bueno, pois o propio tribunal dirimirá si hai unha licencia perfectamente concedida na súa totalidade ou algunha cuestión que haya que matizar ou perfilar na licencia, ou ben, bueno, pois a licencia non está ben concedida e se procede a súa anulación. Eu creo que non é o caso, nin desde logo me parece que sexa o máis probable, pero bueno, agora o resolveremos e o Concello tamén, por suposto, pois defenderá a posición da concesión da licencia da ampliación do cementerio municipal.